Cando se trata de saúde, as redes sociais non adoitan ser boas conselleiras. Hoxe fixámonos nalgunhas publicacións que recomendan tomar de golpe varias pastillas anticonceptivas para cambiar as datas da regla. Os xinecólogos advirten de que calquera cambio na forma de tomar as pílulas ten que ser por indicación médica. Tes un viaxe, luna de miel, xusto coincide o período, pois a xente o que fai é non facer o período de descanso e continuar tomando as anticonceptivas. Así non hai esa hemorraxia por deprivación e poden estar tranquilas. Algunhas publicacións nas redes sociais recomendan un exceso de inxesta de pastillas anticonceptivas para modificar o ciclo menstrual. Que era como medio influencer y dijo que si querías como adelantar el periodo, ¿vale? En las mujeres, sí. En las mujeres que toman anticonceptivas, ¿vale? Sí. Que se tomasen las pastillas que les quedaban todos el mismo día. Os xinecólogos receitan esta práctica e explican que pode variarse o ciclo menstrual, pero baixo a supervisión dun experto. Tanto se pode conseguir que unha regla se retrase ou non veña porque nos interesa ter algunha actividade, algún evento, e o podemos conseguir facendo un uso correcto. De feito, os xinecólogos moitas veces explicamos na consulta como se toma cos descansos, pero como se pode facer evitando descansos se non queremos ter regla, de acordo? Pero nunca eso pasa por tomar dosis repetidas ou tomarme unha semana inteira nun só día. Deste xeito evítanse posibles riscos para a saúde. Un anticonceptivo ten un moi baixo risco de trombosis venosa profunda, vale? Moi baixo, pero non é cero. Se nos tomamos as dosis como teñen que ser, o risco vai ser moi baixo, sobre todo en persoas máis xóvenes, que non teñen outras enfermedades. Unha de cada 10 mulleres en idade fértil en España que usa un anticonceptivo escolle a píldora.